unha gravidade no caso de ser certo. Por tanto, o señor Baltar, eu en principio concédolle como a todo mundo a presunción de inocencia. Insisto, de ser certos estos feitos serían gravísimos e exixiría da súa banda, primeiro, un comportamento exemplar no que atinxe ao seu posto político coa dimisión inmediata e, en segundo lugar, pois na parte ética e persoal imaginada. Non? En segundo lugar, sí que eu voto de menos, non? Que compareza rapidamente o señor Baltar para dar todo tipo de explicacións. Non? Sería urxente que o fixera. En terceiro lugar, sí me gustaría escoitar ao voceiro do Partido Popular e particularmente ao presidente da Xunta de Galicia que se pronuncie sobre esta cuestión, porque seguro que teñen máis información que nos. E tamén, por suposto, que actúe a Secretaría de Igualdade. Insisto, creo que este Parlamento, a sociedade galega, merece unha pronta explicación destes feitos. Estamos a falar, seguramente, dun dos casos, xunto cos abusos a menores, máis graves dos comportamentos do século XXI. Por tanto, insisto, si é certo o que se ten denunciado por esta muller, vai gozar de todo o noso amparo e exixiríamos contundentemente todas as medidas de responsabilidade pública que, como sabedes, son a dimisión e as seguintes, por suposto, en todo este proceso. Pero, insisto, non temos datos dabondo agora mesmo, nin no que atinxe a propia denuncia, nin siquera, nada máis que poda permitirnos ir máis adiante.